Dende fai xa 3 invernos, cada mes de xaneiro, xuntámonos aquí algúns amigos e amigas en nome de moitos outros para recordarte que aínda que queremos. Pasaron moitas treboadas, tamén tempo de calma, mais só aparente, xa que na tranquilidade hipócrita de algúns que tanto dixeron quererte, está a peor das soberbias de esquecerte coa excusa de deixarte descansar en paz. Quen mellor que nós sabe que ti non eras amigo de homenaxes nin de reconhecimento. Quen mellor que aqueles que ata o último alento te acompañaron saben que non querías nin pompa nin pantalla. Pero ti sabes tamén que o noso traballo, a semente que leva medrando esta dúcia de anos dende que existe a nosa asociación, non é só homenaxe, senón que é crear cultura feita por e para o povo, aberta a todos e todas, para seguir a facer país donde as cousas sinxelas e humildes como a ti eras. Ese é o mellor recoñecemento que ninguén quisera ter, que o traballo realizado con esforzo ao longo de case medio século na nosa comunidade non quede baldío, senón que este presente e vivo como o día que ti marchastes naquela chuviosa tarde do primeiro mes do ano. O día no que se cumplían anos do teu casamento lembrábamos con algo de humor a anécdota que ti sempre contabas de que co galego, aquí en Aguiño, pasouche como a San Paulo, só que ti caíste dun burro e non dun cabalo. Ao chegar a Listres e ver a parroquia que te tocara en fortuna, a primeira que ías a atender en solitario como párroco titular, e comprobar que ademais de recén fundada e segregada de San Paio, tiña todo por facer, pois por non ter non tiña nin igrexa, nin capela, tan só un baixo dunha casa alugada para misar, pensaches que para integrarte naquele pobo de enxebres galegos, humildes e sinxelos mariñeiros, e xente traballadora, debía falar na lingua do país, da terra, da xente, ao igual que Jesús de Nazaret lle falaban arameo aos seus paisanos, mentras o hebreo era o idioma das clases altas e os sumos sacerdotes. Deste xeito, comezaches a edificar a Aguiño, empezando polo primeiro templo que foi o actual local parroquial, seguindo pola igrexa e a reitoral, o campanario, pero tamén o tecido social, o clube, o campo de fútbol deseñado incluso o seu escudo, o grupo escolar Alonso Abella, a Casa da Cultura, o mercado municipal, o seu conservatorio, e rúas, asociacións, festas. Todo leva a túa man xunto a de moitos vecinos e vecinas que te acompañaron nesta iniciativa para axudar a medrar o noso pobo. Hoxe tamén, a todas e todos eles, os queremos lembrar e agradecer a súa chega no pasado para gozar no presente de tan majestual, a vez que ingrata e non recoñecida laboura. Onte, no transcurso da xornada cultural que daba comezo a estes actos, comentaba un compañeiro do teu do magisterio, no número 1, que fueras o mellor dos camaradas, sempre de bo humor, conciliador, accesible aos rapaces e mestre no xeito de chegarlles a religión dende a prédica do exemplo. Moitos deses alumnos lembranse ainda hoxe con agarimo e agradecemento por ser quen de destacar sen querer facelo, por ser quen de falarlles de ti a ti e axudarlles a creer nun Deus Pai agarimoso, que perdoa e que vela por nós, escollendo a ovelha perdida, aceptando o fillo pródigo e dando segundas e infinitas oportunidades, porque o amor do Pai, como foi tamén o teu amor por todos e todas os que compartiron a tua vida, é sincero e infinito. Aguiño exhibiuse onte a través do executivo das cámaras de Chucho de Marcos, de Chucho Parada, de Manolo Paz García e nas palabras de José Antonio Teres Subrido, nunha noite acolledora na que a música de Alex Millet que feu os nosos corazóns e fíxonos entrar en calor para vencer a friase que dende Sálvora e Bionta, Sagre e seu perico chegaba ata nós. Tamén fixamos pública a escultura que de ti realizou o artista de Tarragona Chetendra, un paco de aguillo de madeira e ferro, que fundido na lareira con leño de carballo fineiro, será tamén testemunha silenciosa de todas as semanas culturais e outros actos que teñen que vir ao longo dos anos vindeiros. Cada ano, chova ou vente, asa friase ou calma chicha, como dimos nosos mariñeiros, estamos aquí neste campo santo para acompañar os teus restos mortais. Unha maneira de facer público
o agarimo e a gratitude que te temos. Pero tamén nos atopamos ante ti para seguir o camiño da reivindicación, da protesta respetuosa pero firme, porque ti nunca calaches ante ninguén, nunca tiveches medo a afrontar a injustiza, pesara a quen lle pesara, a reclamar a igualdade, a clamar contra o abuso, e en embargantes, fuches amigo de todos os poderosos, de calquera color ou condición. Dende o apoio aos débiles e desfavorecidos, non lles quedou máis remedio de admitir quen e como eras, e acabar admirando a tua persoa, a tua terquidade doce e increvantable, que foi semente de vida e de justiza ao longo do teu existir. Aqueles positivos aos que dereches acubillo no réxime, co coñecemento das autoridades, e sen que ninguén se atrevera a detelos. Aquelas homilías en galego e reivindicativas, coa Garda Civil amedrentando na porta da igrexa. Aqueles tiros de orellas do arcebispo por seguirse do redil, e como non, os teus artigos de protesta na Voz de Galicia ao longo de 25 anos. Porque ademais de correspondencia dese medio en Aguiño, para informar de calquera nova, tamén entregaches a tribuna pública para denunciar o prezo do peixe, o abuso que sufrían os mariñeiros, a falta de infraestructuras públicas ou o abandono da parroquia por parte das administracións. Queda constancia daquela carta ao teu amigo, o alcalde Pérez Queiruga, lembrándolle que dende a palestra do Concello non debía perder a perspectiva da xente, dos escolantes, dos mariñeiros, que antes servira como mestre como patrón maior. Pero o mesmo fixeches con Lizardo Valeiras, comentoso mariño con Torres Colomer, porque sin casarte con ningún, todos te respetaban a ver que te querían. Nos, co eco da túa voz, denunciamos tamén a injustiza, a desigualdade, a discriminación ou calquer abuso que o poder faga da xente boa e generosa, dos humildes, dos traballadores, das mulleres, dos inmigrantes, dos refugiados, dos maiores, dos cativos, porque sempre en nós terá un apoio e a solidariedade que ti repartices ao longo da túa existencia. Non hai que esquecer aos refugiados que amontonaron nos campamentos de Grecia, Turquía, Italia ou Malta, padecen o frío, a fame, as enfermidades e sobre todo o abandono de toda Europa. Irmáns fuxidos da guerra e da miseria, do sufrimento e que non atopan entre nós a esperanza nin o acubillo que agardaba. Por eles pedimos tamén hoxe, non só aos dirixentes, senón ao povo humilde que faga memoria e que lembre a nosa propia historia, para ser máis solidarios con quen hoxe, como nós onte, o necesita. Tamén aquí, os nosos, e entre nós, se precisa axuda e solidaridade, aos que lle quitaron o seu fogar, aos que lle roubaron os seus aforros de toda unha vida, aos que deixaron sen traballo, aos que están pasando fame e dormen na rúa ou de prestado, aos que por non poder pagar non teñen luz nin calefacción para quentarse, non teñen libros para a escola dos seus fillos, nin comida nin medicamentos para sandar. Esas veciñas e veciños que onte eran como a nós, e hoxe evitamos mirar cando nos cruzamos con eles pola rúa, crendo que os ollos que non ven, corazón que non sente. Cando o corazón de quen máis padece é o corazón que late no peito do irmán, do ser humano, independentemente da raza, da crenza, da cor da pel, da condición sexual ou da ideoloxía, é como a nós, un fillo e filla de Deus. Non queríamos, por medo a que rosles desde o alén e levantes unha treboada de carrase, lembrarte que o mundo inteiro ten unha grande preocupación coa chegada ao poder no día de onte dese persoaxe tan sinistro e desequilibrado que esperta unha grande incertidumbre entre todos nós, porque vai dirixir a maior potencia mundial nos vindeiros 4 anos, Donald Trump. Agardaremos a que os propios dispositivos de control que deberían garantir as liberdades e os dereitos humanos sexan capaces de resistir tremenda proba, froito do descontento e a confusión dunha sociedade enganada que pensa que o racismo, a xenofobia, o capital e o machismo representados no novo presidente serán a solución aos seus problemas, esquecendo que do mesmo xeito nos anos 30 do pasado século outros povos escolleron líderes fascistas que meteron ao mundo en guerras sangrentas e cruelas. Queremos tamén falarte do noso párroco, Julio Cárdenas, aberto e dialogante. Ao longo deste ano fixo un bo camiño na parroquia que traerá uns tempos de paz e
para o povo. Non sabemos se de prosperidade, pero polo menos se de paz. Insistir en que a nosa man está tendida para o que precise, e que, como dicía Machado, faise camiño ao camiñar, pero que cada un terá que facer o seu sendeiro cargando coas ledicia e os pesares que se nere. Para calquera colaboración que precise na súa singladura, terá o apoio da nosa entidade e a nosa xente, que ao fin e ao cabo debemos aprender a aceptarnos e ser todas e todos un só remando para bo povo. Sabes de boa tinta que no mes de xullo fixamos co teu discípulo e amigo Andrés Torres Queirura unha pequena festa polo 50 aniversario sacerdotal. Estaban ali moitos amigos dele teus para roupalo e mostrarlle o agarimo que lle temos a vez que a fachenda que nos dá contar no povo un dos teólogos máis prestigiosos e recoñecidos do mundo. Un pensador nacido en Aguiño e que, a pesar do seu éxito, nunca deixou de levar o nome na súa voz, o noso nome na súa voz e no seu peito, facendo patria en calquera lugar e dende calquera tribuna. Oxalá saiban recoñecer tamén esa valía aqueles que o perseguiron pola súa obra, aqueles que o apresaron e insultaron por querer chegar o evangelio á xente, ao igual que ti fixeches ao longo do teu existir. Nos últimos tempos tamén marcharon de onda nós moitos amigos e amigas que sabemos estarán por onde ti andas. A todos eles lembramos con agarimo en diversas ocasións, e cada un lembra no momento máis sentido e verdadeiro, o corazón aberto e procura súbida de impotencia que nos dá a non saber máis do que intuímos dende a realidade que habitamos. E a tantos outros homens e mulleres, seres queridos de cada un de nós, nos presentes e os que hoxe non están, grandes persoas na humildade e sincereza diaria, familiares e amigos, desconhecidos ou veciños, que o recordo conmemoramos a cada instante para que o seu paso por este mundo non lle resulte estéril e si fecundo e farturento, e aos que imos lembrar tamén dedicando xunto a ti a oración do noso Pai que rezaremos despois como sempre fixamos. Neste Campo Santo queremos facerte novamente o agasallo máis sinxelo. Unhas flores e unha gaita ao son da marcha do antigo reino de Galicia e o himno galego, pero tamén o noso sentimento de perda, de tristura por un lado, pero de esperanza e de ilusión pola outra banda. Da esperanza que se alcanza co esforzo e co traballo, da sinceridade e coa sincereza de que non un grande persoeiro se nunca querer. Axúdanos, Mestre, a seguir adiante, a non ser cobarde e a comulgar con rodas de moinho. A ser irmáns e vecinos na esperanza e na unión dun pobo que non ficará morto, senón que seguirá facendo historia como a fixo contigo. De seguro que has de estar á dereita do que está á dereita do Pai, como outros bons e generosos, arranxando os males do mundo. Nós non te esquecemos, ti tampouco nos esquezas. Gracias, Pai.